Ademais, o tradicional campamento de conciliación, que inclúe tamén servizo de madrugadores, o Concello da Pobra porá en marcha este ano por primeira vez unha ludoteca. Abrirá todas as tardes en horario de 5 a 9 e os sábados tamén pola mañá. Comenzará o día 24 de decembro ata o día 4 de xaneiro e terá como bloque fundamental cada día unha actividade ou un espectáculo infantil, e ao redor dese espectáculo terá unha serie de obradoiros de Nadal. Estará vixiado e controlado por 4 monitoras e será para nenos e nenas dende 4 a 12 anos. Funciona todos os días, excepto o 25 e o día 1, e de martes a venres en horario de tarde de 5 a 9 e os sábados e domingos de 11 a 2. Tamén o sábado 30 en horario de tarde de 5 a 9. A asistencia será de balde e tan só será preciso presentar un ticket de compra no comercio local cun valor mínimo de 15 euros. Deste xeito contribuirase non só á conciliación familiar, senón tamén á dinamización do comercio local. A parte da conciliación familiar e dar esa oportunidade de ter onde deixar os seus fillos e fillas, pois pretende dinamizar o comercio local, non? Que a xente que quera comprar no noso comercio o teña moi fácil, deixando ali pois a súa descendencia. A oferta de lecer para os adultos céntrase principalmente na música, con festivais solidarios enfocados a recadar fondos para un comet. Haberá tamén concertos da banda de música, sesións de DJ e pecharase o programa musical o 7 de xaneiro co Serán Galego. O deporte ocupa tamén un lugar destacado na programación navideña que dará comezo este sábado co Open integrado de tenis de mesa organizado por ADECO DEA. Xadrez, remo e fútbol completan a oferta deportiva. 27, 28 e 29 de decembro haberá no campo de fútbol de Cadreche un clínic de fútbol que organiza o Celta de Vigo en colaboración co Club Crocha Balonpé.